A aposta de Portos de Galicia pola náutica é imparable. O ente viaxou estes días a Portugal co obxectivo de afianzar lazos e presentar as súas instalacións e propostas, principalmente dos proxectos Ecodestin e Capitén. Poder plantexar estas propostas que veñen compendiadas nos proxectos europeos citados para seguir promovendo a oferta náutica de Galicia, pero tamén tratar de acadar bases, acordos de cooperación con rexións ou con áreas que teñen un alto nivel de desenvolvemento náutico, como pode ser o caso do Algarve, con cidades como Portimao, como Lagos, como Vilamoura en Cuarteira, tamén como Albufeira ou a propia cidade distrito de Faro. Onte presentaron a oferta da Xunta de Galicia no Clube Naval de Portimao ante un público formado por membros do propio clube, da Cámara Municipal e por representantes de outras entidades náuticas do Algarve. Tamén vamos a ter a posibilidade de plantexar iniciativas desde a perspectiva dese clúster do Arco Atlántico que, encabezado polo Consello Regional de Bretaña en Francia, queremos implementar desde o punto de vista desta parte do mundo e tamén co futuro clúster da náutica de Galicia. A proposta de Portos de Galicia foi moi ben acollida polos representantes portugueses. Chamou especialmente a atención a idea de facer das escalas entradas aos patrimonios das diferentes zonas. As escalas son pensadas como entradas, como era antiguamente, a patrimonio. Temos 22 escalas, porque tamén son escalas de illas, escalas de outros espacios, e 17 portos incluídos en todas estas ofertas. O vosso presidente dizia as pessoas que procuram a Galiza pensam primeiramente na Catedral de Santiago, quem procura o Porto pensa nas caves do vinho do Porto. E se calhar, utilizando ou tendo por base esses pontos de referência, podemos conjuntamente todos oferecer um destino com escala. O traballo do ente autonómico non rematou no país luso. Hoxe tiñan previsto viaxar os portos de Sotogrande, da Duquesa e o Porto Deportivo de Alcaidesa, en Andalucía, para continuar promocionando a ampla oferta náutica galega.